Aquí non hai unha infraestructura empresarial que sea capaz de asumir postos de traballo, máis con estas características das persoas. Por eso intentamos crear unha actividade productiva e pensamos nunha cooperativa, porque é máis participativa. Nós o que tiñamos claro é que había moita xente en edad laboral sin traballar, a nivel de xente con discapacidade. Queríamos un tema participativo que, bueno, puderamos empezar a crear o que é a sociedade con pouco capital. O capital que naceu esta cooperativa no ano 1986 foi de 85.000 pesetas. Daquela non se exixía un mínimo de 3.000 euros, o que este ano se teñen que adaptar, sucedendo así unha ampliación do capital da sociedade. Entre os 40 socios que traballan nas lombas faránse cargo desta pequena achega de capital, que non dun xeito que os 40 deciden oporse á empresa. Ademais, hai 10 persoas que son traballadores e con un tempo, se o Consello Rector o cree oportuno e se eles queren, poderán ser tamén cooperativistas. Nesta nave traballan durante as 24 horas en 4 tendas, de xeito que producen uns 3 millóns de bolsas ao día e consumen 200 toneladas de plástico ao mes. Traballan dende con encargos de grandes empresas ata fermenta directa a almacenistas. Operan toda a zona do noroeste da península, incluindo tamén a Portugal, e levan tamén a rede de distribución. A cooperativa o que fai é polietileno en alta densidade. Me explico, isto é, digamos, a bolsa de caixa de supermercado, de clientes de cadenas de alimentación, hasta o clásico carniceiro da esquina que temos ao baixar do piso ou da casa, ou un panadeiro. Facemos o que é a bolsa de camiseta, a bolsa de asa. A Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros, que engloba os concellos de Paranata, Mazaricos, Outes e Muros, foi a que puxo en marcha o proxecto. Comenzaron hai 16 anos sendo só 23 socios, estes son 40 os que teñen voto na asamblea nesta cooperativa de traballo asociado. Do seu Consello Rector forman parte a maioría de socios fundadores. Escolleron aquelas persoas que tiveron a idea, que tiraron para adiante con esta realidade que vedes aquí, e paulatinamente se foi cambiando, se non había eleccións, pois sempre houve unha renovación. A xente con discapacidade o que ten moi claro é que quer traballar, entonces dedícase a traballar e despois nas decisións, pois, bueno, nas asambleas ou no Consello Rector, pois deixan facer, porque ademais, bueno, hai moita confianza a nivel de, digamos, Consello Rector e socio, porque ademais somos todos traballadores, entonces non hai esa clase, non hai esa desconfianza. Esta cooperativa logrou os fins polos que foi creada. Mantén os beneficios económicos dentro da comunidade, construe mercados e fomenta a integración laboral dos discapacitados da Bisbarra.